O lume orixinábase ao redor das 8 da tarde, no límite entre os concellos de Dodro e Rianxo. O forte vento, con rachas en momentos superiores aos 80 km por hora, xunto coa abundante maleza existente na zona, provocaron a rápida propagación das lapas. Os medios de extinción que participaron nun primeiro momento, na súa totalidade terrestres, afanábanse nos labores de control do incendio, pero a gran lapa de lume corría xa descontrolada. Nese momento decidiuse cortar o tráfico a C305 na zona entre Bexo e Burés, así como tamén un tramo da autovía do Barbanza. Durante toda a noite, nas primeiras horas da mañá, a situación complicouse. Os medios aéreos tardaban en chegar. Houve medios, quer decir, medios terrestres están, agora parece que por fin se achegan os medios aéreos que viñan de Madrid e que por fin se incorporan a esta loita porque van facer falta. Parece que en Dodro máis ou menos está controlando e de que debe haber alguna zona activa, lóxicamente, pero esperaremos a que acaben de actuar ahora os medios aéreos e que por fin se dé todo por controlado. E o lume ia chegándose endiañado ás zonas das casas. As aldeas foi un pouco tamén a tarefa que desde o Concello temos un pouco asignada, non? Entón estuvemos pendentes hasta altas horas da madrugada de que iso estuveran as salvas as vivendas. Os medios trataban na medida do posible evitar que isto se producira. Eran os peores momentos. Mascábase a traxedia. O lume asolaba xa as aldeas de Meiquiz, Cabanas e Or, na parroquia de Leiro. Un pouquiño preocupados, con tal de que non chega ás casas, o monte doe, pero, bueno, o peor son as casas. Preocupados é moito, porque ainda non é todo mal que sea polo lume, senón polo fume, que nos pode vir e temos que marchar. No, veu a Guardia Civil a preguntarnos se había algunha persona impedida para desalojala, por si facía falta. De máis non nos dixeron nada máis. Pero non era a única zona de perigo. Na parroquia de Asados, en Burés, os veciños traballaban arreo para protexer as súas casas do lume. Todo valía: caldeiros, mangueiras de xardín e ata unha improvisada piscina. Todo axudaba a manter o lume a raya. Para todo. Para todo que, bueno, vedes como está. Xa ayer veu por aquí, pois, capou para outro lado e agora volveu. E retrocedeu outras veces para acá. É que todos os anos, se non é en Rianxo, é en todos lados. A veces que hai 15 días en Cantabria, en Asturias, agora toca a nos e non hai medios. Non hai medios nin de prevención, nin de extinción, non hai. Non hai para atender todo canto pasa isto. E non sei como carallo é sempre alerta por vento, lume. Tamén en Rianxiño, onde varias casas estiveron a piques de ser pasto das chamas. Sobre todo as zonas do aluminio, dos cristales, porque, bueno, a temperatura pode ser moi alta, e aquí arriba ainda non tanto, pero aí abaixo sí que xa era moi elevada. Tan xa ao pé, porque o vento parecía que cambiaba un pouco, e que se alonxaba un pouco, pero ahora volve outra vez para aquí. A verdade é bastante angustiosa, pero, bueno, mentre este todo con un certo control, as persoas en principio non teñamos riscos, estamos aquí, bueno, hai bombeiros, hai protección civil, que saben moi ben o que temos que facer, e entón, bueno, tampouco dentro do malo, que fora unha hora como a hora que é de día e tal, pois sempre axuda, non? Ao mediodía e como medida de precaución pola intensa fumareda existente, decidiuse tamén desaloxar o Instituto Félix Muriel e tamén a Escola Unitaria de Rañó, en Leiro. Aconselláronos desaloxar o centro, desaloxamos o centro, os rapaces que iban andando para a casa, pois foron para a casa, e os que van en autobús, pois fixámonos esperar aí dentro no vestíbulo e avisamos os autobuses para que chegaran canto antes. A situación de perigo e a desesperación volvía a repetirse. A maioría viñan ya a memoria as imaxes vividas xa no ano 2006, cando unha vaga de lumes pechou case por completo o municipio.